O vindeiro 15 de febreiro, ás 4:30 na Fábrica de Sel e o Museo do Mar de Muros, terá lugar unha xornada dedicada a salientar casos de éxito relacionados co turismo activo e experiencial exportables ao territorio do GALP Costa Sostible. Nesta xornada, o turismo activo experiencial como fonte de diversificación económica estudaránse varios casos de éxito localizados en outras partes da xeografía española e con relación directa co aproveitamento dos recursos naturais, o deporte e o mar nun ámbito de sustentabilidade e turismo responsable. Deste xeito, preténdese mellorar a competitividade do sector empresarial e buscar novas alternativas de explotación reproducibles no territorio, para así posicionar o territorio como destino de natureza e deporte, así como crear un punto de encontro para o sector do turismo activo que o fortaleza. O evento contará coa participación dos persoeiros referentes en turismo activo no panorama nacional. A xornada comezará co relatorio de Agustín Rico, que inspirará sobre o camiño a seguir no panorama regional como presidente da Asociación Galega Empresas de Turismo Activo e Natureza. A continuación, Javier García falará do caso de éxito dun modelo de colaboración público-privada de turismo activo, como director da Oficina Técnica de Prepir 365. Xavier Fortes, propietario de Troca Aventura, falará sobre a empresa vasca que soubo interpretar os deportes tradicionais da súa rexión de xeito turístico e crear un novo e innovador modelo de negocio mesturando varios elementos da identidade do territorio, como tradición, deporte e natureza. Luís Callón, xerente do Plan de Competitividade Turístico de Surf de Ribamontán al Mar, falará do primeiro destino turístico de España que pensou na promoción do turismo do surf, realizando unha importante inversión que hoxe en día deriva en 344 empregos directos e 12,1 millóns de euros anuais en Cantabria. A xornada rematará con Sonia Crucibarra, que falará da súa empresa Turismo Mariñeiro e como consegue conformarse como nexo de unión entre a sociedade e o mundo pesqueiro na Costa do Sol. Os grupos de acción local do sector pesqueiro son entidades sen ánimo de lucro de carácter supramunicipal de cooperación e compromiso. O territorio GALP Costa Sostible e o de Fisterra, Ría de Muros, Noia está situado na costa noroeste de Galicia. Comprende os concellos de Fisterra, Cee, Corcubión, Dumbría, Carnota, Muros, Outes, Noia e Porto do Son.